nunha reunión interparlamentaria na que todos os cargos electos, diputados, senadores autonómicos e nacionales, estamos traballando sobre unha análise de situación política en un día sinalado. Un día na que mañá se cumplen 2 anos do goberno do Partido Popular en Galicia. 2 anos no que dunha análise pormenorizada que lle presentaremos a vostede con todo tipo de detalles nos próximos días, podemos constatar que ao longo destes 2 anos todos os galegos e galegas perdimos algo con este goberno e con este presidente. Temos unha situación en Galicia na que prácticamente 1 de cada 5 galegos, 2 anos despois, está xa en listas de espera. 250.000 homes e mulleres en lista de espera sanitaria, acadando un dos máximos niveles, crecendo, a pesar de que se agochan en listas paralelas miles de homes e mulleres que están esperando atención sanitaria. 245.000 homes e mulleres que están esperando nas listas de emprego, vendo perplexos como este presidente dice que non ten ningunha solución para solucionar o problema do emprego deste país e como recurre a triquiñuelas do tipo de aplicar a famosa clave S698 para agochar centos ou miles de parados, sacalos da lista de espera e colocalos en un lugar de invisibilidade, negándolle calquer tipo de oportunidade para incorporarse ao mercado. Vemos como 44.000 dependentes de Galicia siguen esperando unha solución para un problema no que non lle queda xa ningunha ilusión, porque este goberno reconoceu xa que non máis de 1.500 novos dependentes serán atendidos ao longo deste ano. A totalidade da poboación de Galicia perdeu en este momento dereitos cívicos e dereitos ciudadanos, dereitos sociales e dereitos cívicos. Un catálogo galego de medicamentos, do que seguramente nesta semana sepamos noticias, que reduce os dereitos dos enfermos deste país, de maneira que 430 novos medicamentos non poden ser consumidos, a diferencia de pacientes de outras comunidades autónomas. En aras dunha austeridade que a partir de mañá quedará claro e comprobado que se reduce tanto o coste farmacéutico por causa das medidas do goberno central e que esta medida non tiña prácticamente ningún beneficio económico sobre Galicia, máis alá dun oportunismo político retirándolle dereitos aos pacientes. Un decreto do galego que 2 anos despois o que fixo é minorar a presencia da nosa lingua, un decreto do galego que se convertiu en un ataque frontal a unha das principais sinais de identidade do noso país. Unha instrumentalización partidista dun goberno que vai demostrando día a día como se pode usar, en vez de para xestionar e mellorar a calidade de vida dos homes e mulleres deste país, como se pode usar unha administración para a facer política partidista. Particularmente 2 anos crueles e de desesperanza para os nosos xóvenes. Casi 54.000, 57.000 xóvenes desempregados que ven como cada día son máis desempregados. Non só cuantitativamente, sino cualitativamente. E que ven con preocupación que a principal frase do presidente de Galicia é: para que vamos a formar os nosos xóvenes se van a ser desempregados e formados? Este creo que é unha das frases máis crueles que pode poñer encima da mesa un dirixente autonómico nun momento en que todo o mundo sabe que o futuro pasa por a sociedade do coñecemento. Suprímense 30.000 becas para investigadores en unha medida que solamente afonda no que é unha falta de rumbo clara hacia a sociedade do coñecemento, único elemento
que nos pode meter na senda da competitividade e da productividade. 19.000 xóvenes que quedan sin a renda básica de emancipación, recorde aqueles 100 euros que eran para complementar a renda de emancipación en base de axudas para vivendas, e 180.000 mozos e mozas que quedan sin noitebús, convertindo a principal causa de morte nos nosos xóvenes en un dos riscos donde, en vista dunha mala austeridade, se plantexa aí. Por último, vemos tamén a destrucción o desamparo deste goberno en sectores estratégicos. 30.000 mariñeiros e mariscadoras que quedan sin o seu seguro colectivo do mar, abandono do sector lácteo co peche de 1.700 explotacións agrogandeiras, paralización completa do plan de acuicultura que iba a ser unha das ferramentas, que iba a ser a que poñía en marcha o elemento dinamizador do sector pesqueiro, un plan eólico donde os bandazos do plan cada día demostran que en vez de crear empleo se cambia por monetarizacións moito menores e donde deses 14.000 postos de traballo ao final se van a quedar prácticamente en nada. Se van a quedar en unha monetarización parcial que van a facer estas empresas cunha clara conculcación do modelo de concurso, pero sobre todo con unha clara destrucción de empleo. Por último, a incerteza do sistema financiero galego, donde pasamos de que era o presidente o rei da fusión e agora é o desaparecido da nova situación financiera. Un olle e lé con perplexidade este fin de semana datos que nos fan a todos aumentar as preocupacións. Está claro que donde antes, se non había caixas, se fundía o mundo, agora xa descubrimos que vai haber un banco galego, donde é moi importante saber que participación pode ter a nova Caixa Galega. Bueno, eu confío, necesito confiar en que o Banco de España vai a facer unha aplicación do decreto antes do 10 de marzo para darlle a máxima potencialidade dentro da solvencia a situación financiera de Nova Caixa Galicia. Oírlle a un presidente da Xunta de Galicia que ya va a hablar Rajoy con el Banco de España para que nos den moi boa puntuación, hombre, espero que non o haya leído nadie nos sectores financeiros porque crédito do modelo sería. E creo que tamén no Banco de España deben estar perplexos con estas afirmacións. Se dicimos todos que o Banco de España ten que aplicar criterios, que aplique criterios xustos. Os criterios xustos estou seguro de que van a favorecer claramente as estruturas de Nova Caixa Galicia. E unha vez que teñamos o diagnóstico antes do 10 de marzo de cal é a situación real a través do Banco de España no que creemos firmemente da nova situación de Nova Caixa Galicia, creo que todos loitaremos para que ese novo escenario sexa favorable territorialmente, en solvencia e, sobre todo, para que chegue os recursos e a liquidez a todos e cada un dos homes e mulleres deste país. O que lle fai falta para o futuro do sistema financiero galego son dous temas moi importantes. Primeiro, desdramatizalo. Nos vai a pasar e vamos a facer o mesmo que van a facer todos os escenarios económicos de España. Todos os escenarios económicos de España. Digo, primeiro, desdramatizar as situacións de futuro. En segundo lugar, despolitizar ao máximo as decisións de futuro. Vamos a ser coherentes. Se todos estamos dicindo que hai que despolitizar a política de caixas, non empecemos xa unha nova andaina analizando se isto é de Rajoy ou de Zapatero ou de Feijóo. Non, será a caixa de todos. E vamos a traballar conxuntamente todos para fortalecer, darlle solvencia, territorialidade e galeguidade ao novo marco do sistema financiero galego. Por certo, como están facendo todas e cada unha das caixas en España. En definitiva, rematamos e faremoslle chegar nos próximos días a todos vostedes un análisis de todo o que nos quitou Feijóo e o Goberno de Galicia a todas as galegas e galegos en estes 2 anos. Pero o máis importante, estamos traballando e seguiremos traballando xa en esta nova conta atrás
empezan 2 anos, segundos 2 anos, e o traballo do Partido Socialista de Galicia vai a ser traballar en vía parlamentaria en todas e cada unha das institucións para devolverlle aos homes e mulleres deste país todo aquilo que lle está sacando este presidente e este goberno. Para devolver os dereitos sociales, para devolverlle os dereitos ciudadanos, para devolverlle en todos e cada un dos sectores estratégicos, en educación, en sanidade, en dependencia, en pesca, en medio rural, para devolverlle a todos eles todo aquilo que lle restou este presidente e este goberno. Quedan 2 anos é moito tempo, pero estamos seguros de que traballando, e vamos a traballar arduamente, conseguiremos sacar adiante o que é un gran proxecto que é volver a poñer a Galicia no que era fai escasamente 2 anos. Volver a devolverlle a todos os homes e mulleres deste país os dereitos ciudadanos, os dereitos sociales, os dereitos sanitarios e os dereitos prácticamente laborais. Bueno, eu creo que hai un dato moi importante, non? Este fin de semana salen enquisas en prácticamente toda España, non? Enquisas en Cataluña do CIS, hoxe salen enquisas no país e no ABC de Andalucía, salen enquisas no público a nivel nacional e onte e hoxe salen enquisas en ámbitos locales e en ámbitos autonómicos en Galicia. Bueno, quero resaltarlle a todos que se as analizan todas verán que o Partido Socialista, donde mellor resiste de toda España, é en Galicia. Donde claramente hai unha maior resistencia é en Galicia. Donde, máis alá de visións interesadas de cada un dos partidos, que son normales, lle fago unha lectura que podría ser da seguinte tenor, non? Primeiro, vamos a ganar e seguimos a cabeza nas grandes cidades galegas. Os candidatos dos partidos socialistas nas grandes cidades son os que están mellor valorados e en opcións máis claramente nítidas de gobernar. Eu creo que iso é un dato moi importante, moi importante. En segundo lugar, lle fago un análisis que é moi curioso, non? Que é que parece que no ámbito autonómico é curioso que un goberno no que suspenden todos os conselleiros, todos teñen suspenso, o goberno parece que este millor. Bueno, pois é un tema que tamén sería de análisis. Son enquisas que ni nos quitan ni nos poñen, non? Son enquisas que demostran que vamos a ganar todas as cidades de Galicia, son enquisas que dicen que suspende literalmente todo o goberno galego, son enquisas que dicen que cae a valoración do propio presidente do propio goberno, evidentemente, como nos pode pasar a outros, pero sobre todo que falan de 2 elementos distintos. Un de proximidade. En 83 días, eleccións municipais. Vamos a ganar en todas as cidades de Galicia. Dentro de 2 anos, pois dentro de 2 anos, xa veremos. O que sí lle podo decir é que en este momento o Partido Socialista de Galicia, me remito a que comproben as enquisas de hoxe, as do sábado do CIS, as que salen en diversos medios, ven que o Partido Socialista, en un entorno moi adverso a nivel nacional, resiste con moitísima fortaleza en Galicia, mellor que en calquera outra parte de España. Bueno, eu estou encantado porque o que me están dando, se son tan malo, me deberían deixar tranquilo para que sigan moitos anos. É difícil de explicarlle que se son tan malo, que estén tan obsesionados conmigo. Vou ter que pedir un orden de alejamiento de Hernández e desta xente, non? Porque viven obsesionados conmigo. O presidente lle preguntan por 2 anos e fala de min. O conselleiro está dándome caña todos os días. Rueda anunciando que me queren queimar a casa. Pero vamos, é increíble, non? O sea, bromas aparte, se me permiten. Eu creo que este goberno ten un problema. Ten un problema de división espectacular en Ourense. Ten un problema dunha fenda tremenda que vai a pagar. Ten un problema de que 2 anos despois vai a levarse un gran batacazo nas próximas municipales. E lle quedan 2 elementos. A búsqueda do enemigo exterior e a contradición de que é tan malo este portavoz que queremos que se vaya. Se é tan malo, me debían poñer un coche oficial, secretaria e un sobresueldo, para que eu siga aquí durante outros 20 anos, non? Por iso que non me encaixa. Hai algo que non me encaixa. Non me encaixa que estén tan obsesionados conmigo
dicindo que non teño ningún tipo de liderazgo. A verdade, eso non me encaixa.